da búsqueda dos consensos, ¿no? E eu creo que, dende logo, se hai un consenso, por lo menos na sociedade civil, é que a banca ten tido un papel especialmente cómplice na orixen desta chamada crise económica, fundamentalmente por tres actuacións verdadeiramente vergoñentas. A primeira, coa complicidade no estourido da burbulla inmobiliaria, provocou, ademais, un endebedamento masivo das familias, a quebra das propias entidades financieras e o feito de que milleiros, centos de milleiros de familias foran desafiuzadas das súas vivendas. Un segundo elemento, tamén especialmente sangrante, foi a comercialización de activos financieros tóxicos, o caso das preferentes, especialmente sangrante, e especialmente sangrante no noso país. E, en terceiro lugar, o establecemento de cláusulas abusivas na prestación dos seus servicios. E un exemplo claro dese tipo de cláusulas abusivas son as que hoxe nos ocupan, as cláusulas chan nos contratos hipotecarios. Un feito, os tres, pero tamén este último, que implicou que milleiras, milleiros, centos de milleiros de familias perderan as súas vivendas víctima pois deste tipo de estafas ou perderan os seus aforros, que en consecuencia é tamén un terrible feito, ¿no? Neste contexto, o Partido Popular decantouse por rescatar aos bancos e por abandonar as persoas a súa sorte, e as consecuencias as vivimos todos os días nun país onde 4 persoas cada día perde a súa vivenda e é desafiuzada. Facía referencia hoxe nesta iniciativa a unhas cláusulas totalmente abusivas, como son as cláusulas chan hipotecarias, que se basea nunha práctica establecida pois dende orixen da propia burbulla inmobiliaria, dende o ano 1997, pero xa con anterioridade, no que se establecía neses contratos hipotecarios, nos préstamos, un tipo de interés variable que tiñan que pagar as familias baseado no pago do Euribor establecido, máis un diferencial que impoñía, que establecía a propia entidade financeira. Pero a este tipo de interés composto polo Euribor máis o diferencial, se establecía unha porcentaxe mínima que tiñan que pagar as persoas que asinaran ese contrato hipotecario, independientemente de que a suma dese Euribor máis o diferencial establecido pola banca fora inferior a ese porcentaxe. Dito de outro modo, se Euribor baixaba por debaixo dese diferencial, dese porcentaxe, pois, dende logo, as familias eran penalizadas con esa tasa mínima. Isto, que evidentemente, ademais de unha práctica absolutamente usureira dende o noso punto de vista, se fixo de xeito totalmente opaco e sen ningún tipo de transparencia. Ata tal punto é así que o Tribunal Supremo declarou nulas estas cláusulas chan nunha sentencia de maio de 2013 e obrigáballe a ser retiradas a tres entidades financieiras: o BBVA, con 400.000 contratos deste tipo aproximadamente, Cajamar, con 100.000 contratos deste tipo, e Nova Galicia Banco, tristemente sempre presente nas irregularidades financieiras, con 90.000 afectados por este tipo de contratos hipotecarios. Hoxe mesmo se coñecía outra sentencia do Supremo que declaraba nulas as cláusulas chan do Banco Popular e que afectaban aproximadamente o 10% de todos os contratos hipotecarios desta entidade. Algúnas asociacións de usuarios de banca establecen que aproximadamente hai denunciadas 100 entidades financieras polo establecemento destas cláusulas chan. Polo tanto, o volumen de afectados, estamos a falar, que é máis que importante. Pero o Tribunal Supremo establecía que a retroactividade da nulidade deste tipo de cláusulas quedaba limitada, circunscrita, polo tanto, a 12 de maio de 2013, un feito, dende o noso punto de vista, e dende o punto de vista, por suposto, das asociacións de afectados, absolutamente inxusto, e, polo tanto, que vulnera un dereito fundamental para estas persoas. Pero non é só que os usuarios e nós consideremos que isto é inxusto. No mes de outubro de 2015, a Comisión Europea remitía un informe ao Tribunal de Justicia Europeo no que instaba a banca a reintegrar con carácter retroactivo o cobrado, e, polo tanto, a superar, a ir máis atrás dese límite establecido en maio de 2013, no seu día, polo Supremo.
O informe que elabora Bruselas es clarísimo a este respecto y establece que o cesamento no uso de una determinada cláusula, leo literalmente, declarada nula por abusiva, como é o caso, como consecuencia de una acción individual exercida por un consumidor, no es compatible cunha limitación dos efectos de dita nulidade, salvo que dita limitación sea necesaria para preservar o principio de causa xulgada. Afonda, abunda o informe diciendo que no es posible que os informes, que os tribunais nacionais puedan moderar a devolución das cantidades que xa pagou o consumidor en aplicación dunha cláusula declarada nula desde orixe por defecto de información e ou transparencia. Digo, polo tanto, que o informe da Comisión Europea é taxativo e claro e, polo tanto, nos creemos que os gobernos, o goberno de Galicia, o goberno do Estado, ten que iniciar actuacións ante un informe claramente vinculante e que, dende logo, vai a ter as súas consecuencias xurídicas. Decíamos antes que son centos de miles os afectados por esta estafa e moitos deles, ademais, son persoas ameazadas ou xa desafiuzadas por este feito, por establecemento desta cláusula abusiva. A Asociación de Usuarios de Bancos e Caixas, a que citei antes, establece que este tipo de cláusulas estaría relacionado con aproximadamente 200.000 execucións hipotecarias. Fagámonos cargo do impacto, polo tanto, que ten e das consecuencias que ten o establecemento destas cláusulas. Os topes establecidos, según esta Asociación de Usuarios, ante a caída do Euribor, teñen un papel determinante no 90% dos desafiuzamentos. Polo tanto, no 90% dos casos das persoas que son desafiuzadas, detrás hai aplicación dunha cláusula chan abusiva. Polo tanto, nos creemos que o goberno debe de actuar de xeito coherente con este informe e debe, dende logo, protexer as familias nun feito, nunha situación de evidente clara indefensión, con dramáticas consecuencias, sobre todo nos casos das persoas que perden a súa vivenda, pero tamén das persoas que foron evidentemente estafadas por esta aplicación. Creemos que é o momento de que o goberno mire de verdade, se de verdade quere centrarse nas persoas, mire polas familias, defenda os seus dereitos e deixe de protexer a banca encubrindo unha práctica que, dende o noso punto de vista, é totalmente inaceptable. Por iso presentamos esta iniciativa na que, evidentemente, o que pedimos é que se fagan as xestións necesarias co goberno de Estado, que se exixa dende o goberno de Galicia, o goberno de Estado, para que elabore as modificacións legislativas necesarias que anulen todas as cláusulas solo aplicadas en contratos con garantía hipotecaria e que exixa deixar de aplicalas nos contratos nos que xa constan e que se proceda á devolución das cantidades indebidamente cobradas, máis aló dese límite, como decíamos, de maio de 2013. E que exixa ao goberno do Estado que o Banco de España adopte un papel proactivo e efectivo, é decir, dende logo que deixe de ser cómplice e que se inclúan as modificacións normativas necesarias na defensa dos consumidores con cláusulas solo abusivas, con efectos retractivos na súa totalidade e que devolva un plan de inspección, desenvolva un plan de inspeccións de entidades de crédito que as estén a utilizar aínda hoxendía. Creemos que é unha medida de xustiza, creemos que é unha medida que, ademais, o Partido Popular pode desenvolver, posto que se trata de que inste o Goberno do Estado e que, se o fai, será en beneficio de toda a cidadanía galega. Máis nada, e moitas gracias de momento. Moitas gracias, señor Vázquez.